vez entendo menos isto da Seguridade Social. Hai recortes por todos os lados. Recorte por aquí, recorte por alá. E isto que me caeu debe ser outro recorte máis. Este ainda lle podo sacar proveito. Oiga, señora, pódese saber por que lle arrancou vostede a cabeza ao funcionario? A pouco máis me escapa o corazón do sitio. Se lle arranquei a cabeza ao funcionario será para que non pense. Bueno, xa estamos, criticando os funcionarios outra vez. Os funcionarios somos personas que non somos muñecos. E encima todo o mundo despellejándonos. Que vai ser dun pobo que non respeta os que teñen que estar ao seu servicio? A ver. E a min que me dice? Como que a min que me dice? Traiga pa aquí a peluca. Ai, deso nada. Non lle están os tempos para soltar. Eu voume. No, de irse nada. Como que non? No, de irse nada. Agarde un momentiño que lle teño que dar o volante. O volante? Sí. Eu non sei conducir, vai me dar o volante. Para que o quero? Señora, non é o volante de conducir. É o volante para cando chegue que a miren. Ai, moi ben. Ou sea que agora o volante non é para conducir? No. Ja. E os hospitais non son nada máis que para mandar a xente de paseo. Ata Lugo. Ja. Sí, claro. Ata Lugo, A Lugo, verdad? sí. Ai, talle boa cousa. Ai, e ainda se foran os da Lous que viñeran para aquí, que tamén podían ver cousas bonitas pola Mariña, pero así... Ai, non. Bueno, mire, deixese de lerias que temos presa, que teño que atender a máis xente. Vostede, como está moi enferma, ten que ir en ambulancia, eh? En ambulancia? Sí. É que a pago eu. E que remedio lle queda? Ai, non, ó. Antes de pagala vou mandando hasta Lugo, que total é un paseo. E eu estou dilixente, así que... Que é un paseo, dice. Sí. Eu vou mandando, eh? Ai. Señora Virxinia. Que pasou? Que ben a topo. Pero vostede non coxeaba. Coxeaba, sí. Coxeaba. Entón, a operación foi un éxito. Foi, mala centella, viña aquí os coma, foi un éxito, sí. Ai. E cando operaron entonces? Cando me operaron? Porque o día do apagón. Vostede ainda estaba en lista de espera, eh? Estaba, pero chamaron o día do apagón. Hai o día do apagón. E logo, aproveitaron que non había luz. Abriron as portas do quirófano así. E ala, xun, todos ao montón. Sabe o que fixeron? Xa vexo, xa vexo. Miren, despezaron e apezaron ao seu xeito. E así saímos, non ve? Uns do revés e outros do dereito. Bueno, que lle vamos a facer? Oi, pero a min pareceme a túa cara familiar. A ti de que te operaron? De que me operaron? Operaronme da perna dereita, que andaba así con el arrastro. E camiñaba de lado, en vez de camiñar de frente. Ai, pero sabodemo que me puñaron na jorxa, que eu antes non patinaba. E agora así seguido. Vaya, Dios mío, vaya por Dios. E a ti de que te operaron, que eu tamén te vin pasar. Verás, eu tiña hecho un aruxo na gorxa. E mira que levo un bragado e nada, eh? Pero eu desde que me operaron o día do apagón, quedoume este brazo que non dou coutado. E ainda me querían dar un volante. A ver para que o acredite. Ai, Dios mío. Bueno, señoras. Ainda vai ser que temos algo que ver de familia, eh? Home, ustedes algo de familia. Vai a dúas se xuntaron. Cambiaron-nos a cousa. Eu tamén tiñas unha gorxa como a ele e agora tiño o meu brazo. Vale, cando estén na sala de espera falan ahora a seguinte. Señora Patina. Eu? Dixen, por si non oíron ben, a seguinte. Señora Patina. Eu? Pero vamos a ver. Non se deron conta que estou traballando, que non estou de broma. Vostedes non poden ser as dúas, señora Patina. Pode. Depende do día. Depende do día. Ai, depende do día. Bueno, isto solucionámoslo enseguida. Déixenme as súas tarjetas. Sin presa. Espere que... Con presa. Hai moitas cremalleras. Espera a ver. Tome.
Arre, demonio, pero señoras, vostedes moi usada a teñen. Ai, normal, cos anos que hai que astreamos. Sí. Dios mío, pero aquí non se lee nada. Non se preocupen, vou nas anotar para que lle manden outra nova inmediatamente. O que? Sí, home. A miña cumpliu e fixo o seu servicio, non a cambio por ningunha, Digo eu, e a miña nunca tuvo queixa ninguén. Non enviala. Eu tampouco cambio nada. Bueno, pois ímolo comprobar, vamos a ver. Comprendan que aquí non se lee nada. A ver, quen é? Hormona. Que di? Hormona. Hermana. Esa é unha monxa. Herminda. Ai, Dios mío. Ah, no, Herminia. Ai. Herminia, quen é Herminia? Eu. Moi ben. E de apelido... Cada funcionario que poñen... Petrina. Que Como? dis? Petrina. Patona. Putona. Ai, na encima. Ai, no, patina. Ai, xa son eu. Patina son eu. Non vai ser vostede patina. Non veo. Eso é imposible. Como vai estar unha co seu nombre nesta tarjeta e outra co apelido? Pois a ver. Na mesma tarjeta as dúas. Pode. Pois explíqueme que non o entendo, Ai, explico eu un dos grapaldos. Se é que me deixa o brazo que non dou voltado. Pero mire, nosotros as dúas traballamos sempre como burras. E cotizamos ao Estado. Aí. E agora ainda nos As queren... dúas, As dúas, por separado. Exacto. E agora queren nos rebaixar as pensións, porque outros a chuparon. Bueno, entendeu? Entendí. Ai, pois non explico eu ainda mellor. Ainda hai máis. Home, mire, nós cotizamos sempre, por separado, aunque estamos na mesma cartilla. Ai, falta un año. Respire, señora, respire. Sí. Entón, agora que nos jubilamos, chegan as rebaixas. Cada ano quitan un pouco e quitan un pouco. E botannos as pelas, porque outros discos xa comeron as laranxas. Sabe vostede? Mire, señoras, eu necesito traballar, sigan aí, xa as chamarán que eu vou atender a outros pacientes. Sempre quedamos co mismo. Toma, ímonos que aquí non facemos nada. Ainda arreglamos. Vamos igual que viñamos. Sí, Bueno, vamos logo.